Levas moito tempo? Si, levo moitos anos nas carreiras. Sí? Si. E ao que te dedicas? E o que me dedico, bueno, ahora non, dediqueime moito máis fai anos, porque corría máis falta, corría o Desafío Filló, fui campeón de España do Desafío Filló. E despois pasei a Inglaterra, quedei campeón de terra de Grupo N. Seguí facendo un campeonato de terra 2 anos máis, bueno, con axudas de algún patrocinador, da Xunta, da Diputación da Coruña. Logrei facer 2 anos máis, pero agora estes 2 últimos anos xa non podo porque non teño dinheiro. Facer todo o que fago é algunha carreira só. Fixo o ano pasado esta carreira, que xa era campeonato de España, ganei de unha, xeral. Bueno, esta é a siguiente que fago despois de haber feito outra. Entonces, bueno, pois hoxe aquí hubiéramos quedado segundos, pero rompimos unha transmisión e perdemos moito tempo ao final e ao final acabamos quintos, pero bueno, mañá é outro día e vamos a intentar quedar aí. E agora, que pasa ahora? Empecé correndo rallies de asfalto, deixar de correr así, o sea, o campeonato inteiro deixei no ano 2006. A partir de aí fixen carreiras esporádicas, fixen unha carreira de autocross, unha carreira tal, pero nunca seguí un campeonato específico. E que tal o tema de patrocinadores? É complicado? É moi complicado, teño Os que... pouco dinheiro en patrocinadores, pero bueno, intentaremos pouco a pouco conseguir algo, agora está moi difícil. A miña meta sería pois conseguir o dinheiro suficiente para facer o campeonato de España de terra absoluto con todas as armas, porque podíamos ter un campeón para Galicia. E cal é o motivo por que non haxe un campeón galego mellor? É difícil, pero... Sobre todo o tema de patrocinadores. No meu caso, a ver, ser campeón é moi difícil. Ahora, o plexarme aí por ser campeón, de haber tido patrocinadores ou axudas, pois eso estaría garantizado. Ganar é imposible garantizarlo, pero demostrar que sí, que podemos ganar, sí. E a xente moza que está aí empezando, que lle dis? Bueno, hai rapaces que están indo bastante deprisa bueno, espero que melloren e que consigan as axudas necesarias no momento idóneo, porque ás veces pues, chegan tarde ou os pilotos teñen moi pouco dinheiro, arriesgan moito, sabenlles mal e despois non poden